día. Eu creo que esta convocatoria de hoxe é un reflexo dunha dobre realidade. Por unha banda, amosa que o goberno de Núñez Feijóo do Partido Popular non está a representar o interese do pobo galego e non está a traballar para resolver as múltiples e moi graves crises que enfronta o noso país. Ao contrario, estános a obrigar a maioría social a pagar por noso empobrecimento a factura da festa do sistema financeiro e da súa economía de casino, mentres nos obriga a milleiros de mozos, a mí incluído, a construir as nosas vidas moi longe daqui, incluso despois de termos feito exactamente o que nos dixeron que había que facer. Pero os sectores de privilexio sempre queren máis e máis e máis, pois temos que dicirlles que xa abonda que isto ten que rematar. Pero esta convocatoria de hoxe representa tamén outra cousa positiva, que é que existe un caudal político e humano moi importante que está disposto, por unha banda, a instalar no debate político e mediático galego unha axenda de restitución e ampliación dos dereitos arrebatados e a derrotar a axenda do empobrecimento do Partido Popular nas próximas eleccións de outono. Pero para que faigamos isto, é importante que aforremos enerxías no debate orgánico e que nos centremos no programático, porque non van ser nin as siglas, nin os nomes, nin moito menos as etiquetas as que construan consensos, sino os proxectos, as ideas, os programas concretos, viables, que lle poidamos explicar á xente para amosarlles que hai xente que está traballando en resolver os seus problemas, que tamén son os nosos problemas, por exemplo, os problemas da miña xeración. Creo que hoxe a elección é entre democracia ou oligarquía, non hai outra. A idea de democracia hoxe é unha idea radical en Europa e nesta esquina de Europa. E defender o acto revolucionario, pero esta revolución política, democrática, cidadá, non podemos facela sós, temos que facela incorporando a este proxecto político, a este proxecto de país, a todas esas persoas, moitas delas da miña xeración, que ven a política dentro da distancia, dentro do escepticismo, dentro do desafecto. Só incorporando estas persoas, ilusionándoas, amosándolles que estas crises son froito de malas decisións políticas e que boas decisións políticas poden cambialas, será que imos conseguir desaloxar o Partido Popular, pero sobre todo desaloxar as súas políticas neoliberais. Moitas grazas.